O Club Náutico realmente, os seus inicios foron no ano 1975, que foi a raíz da OGE, da Organización Juvenil Española, que nas seus épocas funcionaba. Quedou como presidente provincial o noso presidente, que foi quen fundou o Club Náutico, e realmente despois, a partir do ano 1990, pois o señor xa con súa certa edad deixou todo, se creou o Club Náutico Portomarín. O Club Náutico Portomarín pois, deixou de funcionar tamén un pouquiño porque a xente non baixaba a facer vela, e no ano 1997 pois, retomamos nosotros todo e refundamos o Club Náutico Xacobeo Portomarín, porque bueno, o Club Náutico Portomarín nos seus inicios estaba registrado na Xunta de Galicia en Deportes, e para que non houbera duplicidades, pois, puxemos ya maiores o Xacobeo. Nosotros aquí o que intentamos é que a xente practique vela. Estamos abertos a calquer tipo de actividade náutica, tanto sea vela, esquí acuático, piragüismo, parapente, o que sea. Nosotros o que queremos é que haya actividade náutica aquí. E así é que no edificio que estamos actualmente, que é un edificio de Diputación, é o único que ten actividade náutica dos 7 que ten a Diputación. O resto non ten actividade ninguna. E a maiores, pois, temos unha regata anual que estamos baixo licencia federativa da Federación Galega de Vela, que a suerte que temos que cada vez a xente que navega no bar chamalle moitísimo a atención, porque navegar nun embalse ou nun encoro é moi difícil, porque enrola tanto o vento que conseguir un rumbo non é moi fácil. Este ano tuvemos casi 50 barcos participando, que é unha pasada. A partir de febreiro empezamos a facer actividade náutica porque todo estamos a expensas do caudal que temos no embalse, porque se o embalse non ten caudal non podemos facer actividade. Nos pasou durante 2 anos que tuveron mantenimento na presa, e durante 2 anos tuvemos un nivel do embalse totalmente baixo. Iniciación de vela, iniciación de piragüismo, iniciación de esquí acuático, despois, según poñamos dispoñer o nome de motos acuáticas, despois incluso que ahora non me acordo do nome, que se forma, faise tamén ca moto acuática, o jet este, que non sei o nome. Temos a Escola de Piragüismo Lucense, que temos un convenio con eles. Nosotros, a xente que queira facer vela, ven, a xente nosa que queira facer piragüismo, temos as embarcacións deles aí tamén. O sea que aquí realmente o que intentamos é iso, que haya actividade náutica. Chama moitísima atención. Nos pasou fai 2 anos a Escuela de Cádiz de Vela, chegaron aquí e alucinaron. Alucinaron porque non pensaban que houbera aquí un club náutico de vela, e incluso fixemos un pequeno convenio que nosotros, cando nos apetece ir a Cádiz a facer vela, temos as portas abertas, e eles pasa o mismo. Incluso con xente de Alemania que ven facendo o Camiño de Santiago, ven aquí preguntando se alquilamos. Nosotros alquilar non alquilamos, o sea, nosotros enseñarlles a navegar ou incluso leválos a navegar, non temos inconveniente ningún en levar a calquer persona. Bueno, mira, apoio temos o que queremos, o sea, porque a xente o que quere é que nosotros funcionemos. Despois, practicar, aí sí que son reacios, porque, non sei, eu me chama moito a atención, porque hai un grupo un pouco importante de xente entre 10 e 16 anos que podía facer vela, e falas con eles e dices, vide, os levamos, vides con nós e facemos... Veñenche unha vez ou 2 no brao, e acabouse, porque despois, claro, que eu entendo, hai outras cousas, Don Balón é o rei, que aquí o que pasa, que eu creo que pasa en todos os lados, donde haya unha pelota e unha portería, é o fútbol realmente. Pero, bueno, temos ahora un grupo de 4 pequenos que parece que lles gusta. Aquí o primeiro e o primordial que exigimos é seguridade. O sea, se queres montar nun barco, levar o chaleco posto, explicámoslle o que hai que facer. Nosotros temos xente que non sabe nadar e sabe navegar. O sea, porque como exigimos que leven o chaleco e as medidas de seguridade son as máis importantes, eu nací un ano despois do traslado do pobo. A xente maior que a min añora moito. E cada vez que baixa un embalse se ven as ruínas do pobo, pois diz que é unha pena. Eu realmente o que añoro é que me falte auga. Cada un, como dice o refrán, cada un chora polo que lle doi. Eu realmente, no momento que non hai auga, pois non podo facer vela. A min realmente, sí, dame moita pena, porque que queiras ou non queiras, meus pais, meus avós, todo o mundo che fala do pobo vello.
Pero eu non lle teño esa añoranza. Eu o que lle añoro é o que che digo eu. No momento que nos falta auga, pois non podemos practicar a vela, e é un hándicap moi grande que temos.